Sí. Grazas, señora presidenta. Boa tarde, señores deputados, señoras deputadas. Boa tarde, señora conselleira. Darti, Caramelo, Tesolar, Pórtico, Gamesa, Biofabra, Atento, Teleperformance e Unísono. Son algún dos nomes desta primavera negra no emprego e na industria galega, señora conselleira. Datos, señora conselleira. Segundo o Instituto Galego de Estadística, estamos perdendo da orde de 4.086 empregos no sector industrial nos últimos meses, máis de 2.600 no sector servizos. Pero non falemos de datos, hoxe queremos falar de persoas, queremos falar de David, queremos falar de Raquel, queremos falar de Greta, queremos falar de María, de persoas que hoxe nos acompañan como representantes dos traballadores e traballadoras de Unísono e son as persoas que se ven afectadas nese momento polos problemas reais. Van máis alá dos datos, son as persoas que hoxe están a piques de perder o seu emprego. Unísono é unha empresa do sector do telemarketing, é dicir, que pode estar en Vigo, en Madrid, en Medellín, en Sevilla, en Oviedo, como de feito está. Unísono decide reducir a plantilla, de feito xa o fixo, de 1.000 a 500. E no mes de marzo decide trasladar 97 dos seus traballadores e traballadoras a Madrid. Un xulgado, o xulgado número 3 do Social de Vigo, suspende cautelarmente esta denominada mobilidade xeográfica que ven sendo realmente despedir os traballadores e as traballadoras, fundamentalmente traballadoras con nenos e nenas pequenas ao seu cargo, moitas tamén nais xestantes, concepto que o Partido Popular entende perfectamente e que se lles dá 700 euros para trasladarse a Madrid. Afortunadamente, cando se suspende cautelarmente esta movilidade xeográfica, que ocorre? Que a empresa propón un ERE suspensivo. Que fai que saibamos o goberno? Nada. Nun sector como é o telemarketing, que en este momento non debería ter ningún tipo de problema en Galiza. Por iso, onte, efectivamente, chegase un acordo que vai supoñer a pérdida de 21 postos de traballo e tamén en suspensión durante 6 meses os restantes, os 76 postos de traballo. Tendo en conta, señora conselleira, que a comarca de Vigo perdeu un 60% do seu tecido industrial nos últimos 4 anos, queremos saber que vai a facer este goberno para manter os postos de traballo, en concreto do telemarketing e en concreto da empresa Unísono. Non me responda a mí, sino as persoas, os traballadores e as traballadoras. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Conselleira, non sei se vostede sabe, seguro que sí, que Galiza ocupaba o cuarto posto nas empresas de telemarketing. Como no seu momento o fixo no naval, hoxe podemos ler noticias como solamente nun ano caímos ao último posto perdendo un 22% da carga de traballo no naval. Vamos camiño de que ocurra exactamente o mesmo no telemarketing. Vostede sabe perfectamente que igual que estén en Madrid que en Vigo para este traballo en concreto, vencellado ás TICs. Onte aprobamos aquí unha lei fume sobre investigación e innovación e esta é unha das probas claras. Que fixo o goberno galego a respecto en concreto de Unísono, Atento, Teleperformance e todas as empresas de telemarketing? Iso que queremos saber. Vostede sempre nos fala aquí de cumprir a legalidade, pero nós lle pedimos que se comporten como un goberno, que teñan en conta dos postos de traballo, non como nos di aquí dos dereitos das empresas, porque esta empresa non ten ningún problema de competitividade. Mantendo os postos de traballo en Vigo pode atender exactamente igual ao resto do planeta, igual que fai Medellín atendendo as persoas de Galiza. Polo tanto, a súa obriga como goberno, e iso xa o dixemos tamén ao director do IGAPE cando nos contestou a unha pregunta similar, sería en este momento estar poñendo sobre a mesa solucións a que non se existiran perdas de postos de traballo. Aos traballadores, as traballadoras, non ten que decirles vostede que iso agardan, obviamente, que cumpra a legalidade, sino que vai facer un goberno para que non se perdan máis postos de traballo. Porque acabamos de escoitar a vostede falar de pobreza. Estamos na pobreza, como alertan moitas entidades sociais, e vostede sabe, pola perda de postos de traballo, polo desemprego. Polo tanto, cada vez que perdemos un posto de traballo, estamos tendo que dar en ese círculo constante unha axuda para non caer na pobreza. Rompan ese círculo e poñan medidas enriba da mesa e, en concreto, para o telemarketing. Que pensa facer o goberno galego para manter o sector do telemarketing en Galiza? Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas.